Novo capítulo de opacidade por parte do goberno de Nava Castro e do anterior. Nada novo bajo el sol. No pleno do mes de setembro, un dos puntos a tratar foi o resumo da conta xeral do Concello do ano 2023. É dicir, para ser xustos, isto inclúe tanto o goberno BNG-PSOE que gobernou na primeira metade do ano como o goberno PP-ACIP-IP que gobernou na segunda. Para unha avaliación seria e rigorosa destas contas, un dos elementos fundamentais a ter en conta é o informe da interventora municipal, que é a encargada de fiscalizar os gastos e os ingresos do Concello. En este informe, entre os seus resultados, sinálase un aspecto chave, o abuso dos contratos a dedo. Pero, de que se trata isto exactamente? Os contratos creados polo Concello, en función da súa cuantía económica, poden ser sometidos á transparencia total ou non. Se son de máis de 15.000 euros, para a súa adxudicación debe realizarse un proceso de concurso público. Porén, se non superan os 15.000 euros, os denominados contratos menores, o propio Concello pode asignalos nominativamente, é dicir, a dedo. Disto fixeron mala praxis tanto o goberno anterior como o actual para facer un uso abusivo destes contratos. Para asegurarse de dalos a dedo, crearon moitos destes que curiosamente rozaban os 15.000 euros, pero sen superalos. O peor de todo isto é que este tipo de prácticas son o modus operandi de moitos partidos políticos en España. En Andalucía, por exemplo, tanto PP como PSOE fraccionaron indebidamente contratos relacionados co Servizo Andaluz de Saúde para poder adxudicalos a dedo. Para esgotar toda a partida orzamentaria dedicada á emerxencia social, sendo Ponteareas o concello de máis de 20.000 habitantes de Galicia con maior porcentaxe da súa poboación en risco de exclusión social, non. Iso sí, para encher según que petos, os primeiros. Política de dedo, cos nosos impostos. Pura indecencia.